Os 20 reféns vivos secuestrados hai 2 anos nos atentados. A entrega desatou a ledicia en Tel Aviv, onde viaxou esta mañá Donald Trump, o responsable do acordo de paz. Jamás ten que entregar aínda os corpos dos 28 israelís que morreron nestes 2 anos de secuestro. Mentres, os palestinos recibían con entusiasmo os primeiros prisioneiros que saen dos cárceres de Israel en virtude do acordo de paz. Quedaron excluídos do pacto os pesos pesados de Hamas e os membros das brigadas que perpetraron os ataques terroristas do 7 de outubro. Saúdos, boas tardes. O acordo de paz asinarase en Exipto, onde 20 líderes de todo o mundo, encabezados polos presidentes americano e exipcio, buscan que a fin do conflito sexa duradeira. Antes de viaxar a Exipto, en Xerusalén, Trump deulle as grazas ao primeiro ministro israelí e bromeou dicindo que non era fácil de tratar. Finalmente, Netanyahu non vai acudir ao cumio exipcio, tampouco os líderes de Hamas. O presidente do goberno, Pedro Sánchez, asiste ao acto. As últimas horas foron tráxicas nas estradas galegas con 2 mortos en accidentes. En Castro de Rei, a vítima é un home de 51 anos que faleceu ao saír da vía a furgoneta que conducía. En Santa Comba, un home de 81 anos morreu atropelado nunha rúa da vila. E a popular María Sampedro é a nova alcaldesa de Ribeira. Prosperou no pleno a moción de censura contra o BNG, a terceira forza política neste concello, cos votos do PP, que ten 10 edís, e os 3 votos dos independentes de Barbanza. A maioría absoluta no concello está nos 11 asentos. Comezamos a semana con ambiente anticiclónico e temperaturas altas para a época do ano. A tarde, neboas no litoral máis sur e na Mariña. Hai aire frío en altura e logo posibilidade de algún chuvasco, máis probable na provincia de Ourense. Hamas liberou 20 reféns con vida. Son todos homes e teñen entre 20 e 48 anos. Quedaron en liberdade en varios puntos da franxa de Gaza, onde os recolleron convois da Cruz Vermella que os entregaron ao exército israelí. Na base militar de Rein fanlles unha avaliación de saúde e reúnense coas súas familias. Logo, trasládanos en helicóptero a 3 hospitais das aforas de Tel Aviv. O estado de saúde de algúns reféns é delicado, xa que os someteron a torturas durante 2 anos. Hamas tamén se comprometeu a entregar 28 cadáveres ou pedazos de cadáveres. Nalgúns casos levan falecidos tempo, polo que se descoñece cando e como morreron. Entre os restos dos corpos pode haber nenos, mulleres ou anciáns. E non todos eles van ser facilmente recoñecibles. En Israel é un día para a historia. Seguen dende primeira hora a liberación dos secuestrados e a visita de Donald Trump, o artífice do plan de paz para Gaza, que aterrou a primeira hora da mañá en Tel Aviv. Marcos. 20 reféns vivos están xa aquí na cidade de Tel Aviv, en 3 hospitais distintos, están cando as súas familias e os médicos están realizando os primeiros chequeos médicos, máis tamén psicolóxicos. O gran shock para estas familias e para todo Israel chegou hai uns minutos cando Hamas confirmou que só a entregar hoxe, que só pode entregar hoxe os cadáveres de 4 dos 28 reféns mortos. Non dan explicacións, pero máis probable que teñan moitas dificultades para localizados dado a situación catastrófica dentro da franxa de Gaza. Donald Trump tamén viaxou hasta aquí, en Xerusalén, no Parlamento, deu un discurso máis moi no seu estilo, máis un meeting que un discurso nun Parlamento Nacional. Dixo que o mundo nunca a esquecer e que nunca máis se repetirá algo como o 7 de outubro. Cos 7 primeiros reféns xa en mans do exército israelí saltaba a ledicia dos familiares. Son 2 anos agardando algo así. Tamén había celebración en Tel Aviv cada vez que anunciaban que os reféns xa estaban en territorio israelí.
Hamas entregou primeiro a 7 reféns e logo os outros 13. Ao mesmo tempo, os prisioneiros palestinos saían do cárcere e pouco despois chegaban a Ramala. Coincidindo co intercambio entre reféns israelíes e prisioneiros palestinos, Donald Trump chegaba a Israel. No Parlamento asinaba no libro de visitas "Gran e fermoso día", escribía o presidente estadounidense. Antes, reuníase con familiares dos reféns. Estes ian chegando en helicóptero a un hospital nos arredores de Tel Aviv. Moi preto continuaba o ambiente festivo. Dous anos despois do 7 de outubro, hoxe é día de celebración para uns e outros. Todos confían en que a paz sexa definitiva. Queda por saber que pasará cos corpos dos 28 reféns falecidos que aínda continúan en Gaza. En Exipto está todo listo para a asinatura do Plan de Paz para Gaza. Líderes de todo o mundo agardan por Donald Trump. A súa visita previa a Israel trastocou a axenda oficial. Todo listo en Exipto para selar o alto fogo. Líderes de todo o mundo foron chegando a esta cidade balneario, mentres o protagonista indiscutible deste acordo era ovacionado no Parlamento hebreo en Xerusalén. Donald Trump is the greatest friend that the state of Israel has ever had in the White House. Donald Trump, o amigo máis grande que o Estado de Israel nunca tivo na Casa Branca, segundo Netanyahu. O norteamericano sacou peito do acordo. It will be the golden age of Israel and the golden age of the Middle East. Será a idade dourada de Israel e de Oriente Medio, dicía nun longo discurso que atrasou toda a xenda prevista. En Exipto agarda por el unha trintena de líderes internacionais, entre eles o presidente español Pedro Sánchez. Na asinatura do Plan de Paz non estará presente Netanyahu, que declinou o convite de última hora que lle fixo Trump. Tampouco estará Hamas, si o presidente da Autoridade Palestina, Mahmoud Abbas. A Unión Europea cree que se trata dun fito histórico e ofrece apoio para a reconstrución de Gaza. Xiro inesperado do exministro Ábalos. A 48 horas da súa declaración no Tribunal Supremo rompe co seu abogado, o que podería significar un aprazamento da súa declaración fixada por mércores. María Cheda. Si, o que fora home forte de Pedro Sánchez insiste en que esta relación desvirtuouse nestas últimas semanas e rematou con romper co seu abogado. Isto que significa? Pois ben, malia que aínda non llo comunicou o xuíz, ele estaba citado aquí no Tribunal Supremo o mércores e, sen letrado, isto suporía que se atrasaría esa cita. Existía un gran número de probabilidades de que o exministro Ábalos pasara xa a súa primeira noite en prisión o mércores polo financiamento irregular e tamén polo cobro ilegal de comisións, pero todo isto terá que agardar. Dende o Partido Popular aseguran que isto é un mecanismo máis para adiar a súa entrada na cadea e Podemos vauxe máis aló. Di que non se pode falar dun caso Ábalos sen falar dun caso PSOE. Segundo o CIS, a corrupción non lle pasa factura ao goberno. Hoxe publicouse o último barómetro do Centro de Investigacións Sociolóxicas. A enquisa fíxose no momento en que se coñeceu tamén o informe da UCO sobre cobros en efectivo do exministro e exnúmero 2 do PSOE, José Luís Ábalos. A institución que dirixe José Félix Tezanos dalle a Sánchez unha ventaxa de 15 puntos sobre o PP. O PSOE gañaría as eleccións co 34,8% da estimación de voto, mentres que o Partido Popular obtería o 19,8%. Os socialistas non só saen prexudicados, senón que amplían 6 puntos de diferenza sobre os de Feijóo. Vox quedaría 2 puntos dos populares co 17,7%, Sumar lograría o 7,7% e Podemos o 4,9%. O BNG obtería o 0,8% dos votos. Na Comisión de Investigación do caso Coldo, hoxe compareceu o director xeral de Obras Públicas de Navarra para responder sobre un dos contratos que están baixo sospeita nesa comunidade. 76 millóns de euros para a UTE formada por Acciona e Servinavar, a empresa vinculada a Santos Cerdán. López Vera negou irregularidades e di que non lle sorprendeu a adxudicación. Si la adjudicación se la había llevado Pepe Gotera y Otilio, pues me habría preocupado, ¿no? Pero una vez adjudicada a una de las empresas más importantes y con más experiencia en temas de túneles, pues me parece lo más lógico.
En pleno outono, Ourense volve para o verán cunhas temperaturas arredor dos 30 graus. De feito, esta fin de semana a cidade das Burgas rexistraba a segunda temperatura máis alta de todo o territorio español, con 30,8 graus e soamente superada pola cidade de Sevilla. Nun Sintres, dámoslles máis datos. Últimas horas tráxicas nas estradas galegas. Un home de 81 anos perdía a vida esta pasada noite aquí no núcleo urbano de Santa Comba. Todo apunta a que era atropelado cando cruzaba este paso de peóns. Horas despois, a medianoite, en Castro de Rei, falecía un home tras unha saída de vía. Tratábase dunha persoa tamén veciño da zona de 51 anos. Todos os detalles dan vos sinistros a volta dos minutos. Esta mesma semana haberá un Consello da Xunta extraordinario para aprobar os presupostos de Galicia. O presidente Alfonso Rueda explicou que as contas van traer novas deducións fiscais. Gloria. Sí, efectivamente, ademais de manter as rebaixas de impostos xa implementadas nos orzamentos dos anos anteriores, Alfonso Rueda anunciou novas rebaixas fiscais nos orzamentos do vindeiro ano 2026. Entre elas, o presidente Rueda destacou que haberá condicións fiscais máis ventaxosas para aquelas persoas que cedan bens a cambio de coidados. Tamén dixo que non van tributar as axudas para os enfermos de ELA nin as axudas que reciban os afectados polos lumes. O presidente Alfonso Rueda asegurou que a intención do Goberno da Xunta é seguir rebaixando os impostos, iso sí, sen poñer en risco os servizos públicos básicos. No Consello da Xunta de hoxe, o Goberno galego aprobou 24 millóns de euros para apoiar as familias máis vulnerables. Galicia avanza na erradicación da pobreza. Os datos falan por si mesmos e a única comunidade de España que cumpre cos obxectivos de desenvolvemento sostible fixados pola Organización de Nacións Unidas. Temos a menor taxa de pobreza infantil de España e os fogares con carencias materiais severas reducírose case a metade, están por debaixo do 5%, 4,8%. Por suposto, son bons datos, pero queda moitísimo por facer. O Goberno galego deu luz verde ao concerto social para a xestión do programa básico que facilita, entre outras medidas, a obtención dunha tarxeta moedeiro destinado aos colectivos máis vulnerables. Terán unha contía de entre 130 e 260 euros mensuais para mercar produtos de hixiene ou alimentación. Até este momento, aquí en Galicia, o programa funcionaba a través dun convenio coa Cruz Vermella, que era encargada de xestionalo, pero a partir de agora, tal como acaba de aprobar o Consello da Xunta, se desenvolverá a través dunha figura que tamén utilizamos noutros ámbitos, como é a discapacidade ou menores, que a través da figura do concerto social, o que permitirá dotar a este programa de estabilidade. En total, unhas 8.000 persoas poderán beneficiarse deste programa que terá un investimento de 24 millóns de euros en 4 anos. E último paso para completar a transformación do corredor Nadela-Sarria nunha autovía, Demetrio. Sí, esta mañá o Consello da Xunta aprobaba ese proxecto de desdobramento da parte que resta deste corredor entre Lugo e a Sarria. Son algo máis de 13 kilómetros os que van desde Nadela ata a Pobra de San Xiao en Láncara, unhas obras que contarán con un presuposto de arredor de 38 millóns de euros. Con esta conversión deste corredor xa por completo en autovía, aumentase a seguridade para os propios conductores e tamén se reforza a comunicación entre Lugo e Sarria. Avances tamén en materia de vivenda cara ao obxectivo do Goberno galego de duplicar o parque público nesta legislatura. O Consello inicia os trámites para construir 400 novas vivendas na zona das Raposeiras, no Concello de Marín. Delas, arredor de 380 serán vivendas protegidas. Os orzamentos de Galicia para o próximo ano comezarán a tramitarse este mes no Parlamento. O proxecto presentado pola Xunta prevé destinar aos concellos 627 millóns. Responsables da FEGAM mantiveron esta mañá reunións cos grupos da oposición para pedir un maior aumento desa partida, algo que apoian socialistas e nacionalistas. O BNG, ademais, solicita especificamente un esforzo presupostario para pagar o servizo de axuda no fogar. A nosa posición, como saben, é absolutamente clara, non? Un partido que defende as peticións que fan os concellos, esa financiación suficiente, esa financiación estable, esa financiación que non dependa de subvencións arbitrarias e discrecionais
Desde o Bloque queremos propoñer, en primeiro lugar, que se aumente de inmediato o financiamento da Xunta de Galiza do SAF, pasando das 12 euros hora a 20 euros hora. É urxente preservar o cuidado das persoas maiores. O Goberno galego aprobou os cambios no protocolo para protexer os traballadores do Servizo de Atención no Fogar fronte a calquera tipo de agresión. As medidas incorporadas polo ISGA analizaranas coa Federación de Municipios antes da súa posta en marcha. Realizar unha avaliación dos riscos nos domicilios, en cada domicilio, especialmente en aqueles que poden ser máis conflictivos, prever, cando sexa necesario, acompañamento temporal da persoa que se desplace ao domicilio, do profesional do SAF, e registrar e dar seguimento a todos os incidentes que se produzan, por suposto. Son varias medidas máis, estas son as máis destacadas e a partir de agora daremoslle traslado a FEGAN, cumprindo o noso compromiso para intentar implantalo canto antes. E hoxe luns comezou a campaña de vacinación infantil contra a gripe en todos os centros de saúde de Galicia. Canda ela, tamén está en marcha o proxecto piloto da vacinación intranasal pros cativos. 19.000 nenos recibirán o soro con este método innovador que reciben encantados, porque se esquecen do medo de teren que recibir unha picada. Estes son algúns dos 19.000 pequenos que participan no proxecto piloto. Son do Colexio de Sigüeiro. Que non pasa nada e que estean tranquilas, dixeron os meus pais. Chegan informados da casa e co protocolo aprendido. Cada un trae a súa ficha médica, primeiro un lado, despois a outra venta. Foi a nariz. Sabía algodón de azúcar. Un pano para limpárense e, por último, un adhesivo, porque son uns valentes e ben o merecen. Un pouco asustada, pero cando me fixeron non me doeu. Que non doi, que só é como se che meteran unha agua pola nariz. Pois eso, gripes ou cualquier outro virus poden producir infeccións respiratorias que eso conleva que teñan que tomar antibiótico. Isto diminúe o número de antibióticos que se podían dar. Outro beneficio pasa por cortar a cadea de contagio, sobre todo se teñen a vós na casa, así quedan inmunizados, esquécense do estrés de picarse. Non teñen repercusión de molestias, dolores e demais, que o principal para eles as agullas, dalles un poquinho de medo. As outras vacunas pinchan. Pinchan, te quitan sangre. Con agulla pinchan, te doi máis. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu a este colexio do Camiño Inglés para acompañar os primeiros nenos en vacinarse con este método. O resto de cativos van ser convocados a través de mensaxe no móvil dos pais para vacinarse nos centros de saúde. Un tuno que morreu da tuna compostelana, veo aquí a tuna, estuvémola acompañando coa nosa personal de piano, onde participou incluso outros compañeiros, non de tunos, pero que realmente foi entrañable, foi emocionante. É un caso moi concreto, pero cada vez máis o sector funerario ten que adaptarse ás últimas tendencias. Funerais en liña ou urnas para cinsado nos equipos favoritos son algunhas das opcións que veremos nuns minutos. En Francia, a oposición rexistrou 2 mocións de censura contra o segundo goberno de Sebastián Lecornu, só unhas horas despois da súa formación. É un gabinete de perfil técnico co reto principal de aprobar os presupostos. O presidente Emmanuel Macron pediulles ás forzas políticas traballar pola estabilidade, pero parece complicado con esas mocións de censura que xa están sobre a mesa. Unha da extrema dereita de Marine Le Pen e outra da principal forza de esquerdas, o partido de Jean-Luc Mélenchon. O futuro do goberno queda en mans dos socialistas. O bipartidismo afiánzase en Portugal. Nas eleccións municipais celebradas onte, o centro-dereita fíxose con todas as alcaldías das principais cidades do país. O Partido Socialdemócrata do primeiro ministro Luís Montenegro gañou en 129 municipios, seguido polo Partido Socialista que logrou 125. A terceira forza foi a ultradereitista Chega, que por primeira vez na súa historia ten o control de 3 concellos portugueses. E concerto de Luz Casal a pasada noite en Bos Aires dentro do programa Saborea Galicia Calidade. Asistiron ao recital máis de 2.000 persoas de colectividade galega e tamén público arxentino. Antes da actuación, Luz Casal foi recoñecida pola lexislatura da cidade autónoma de Bos Aires.
unha pulseriña ou uns pendientes de nena recién nacida, tú hoxe mercas, resulta que valen 50 euros, pero es que mañán xa costan 60, pero non podemos estar remarcando todo o artículo día a día porque é inviable. Son as consecuencias das continuas subas do prezo do ouro dende que comezou o ano, incremetouse máis dun 50%, acadando valores nunca antes registrados, máis de 4.000 euros a onza. Unha situación que prexudica as xoierías mentre se dispara a actividade nos negocios de compra-venda. Esta gargantilla, por exemplo, a principio de ano valía 1.260 euros, e ahora vale 1.825. Esa diferencia que hai. E está barata. Porque aínda non lle aplicou a última suba. Dende que comezou 2025, Gaspar xa cambiou un par de veces os prezos, pero o ouro non deixa de revalorizarse. En menos dun mes pasou de pagar 95 euros por gramo a máis de 110. Perdemos nós un pouco de marxen de ganancia, pero o que se trata é que non transmitir tan rápido a subida ao cliente final. O obxectivo é que sigan a cruzar as portas das xoierías. Nestes momentos non, que está, bueno, hai que ter moito cartos para invertir. Es imposible comprar ahora en este momento, no, pero sé que estaba alto de precio, también subió la plata, está subiendo todo. Bueno, pues empezaremos a llevar joyas de papel. Se está empezando a vender ouro de 10 quilates, claro, que é a mitad de precio do de 18 quilates. E co prezo do ouro en máximos históricos, onde se incrementou a actividade en negocios de compra-venda, como este. Agora, como está tan alto, a xente precisa cartos, venden moitas xoias, de herdanzas da familia ou xoias vellas que já non serven, e nos compramos todo iso. Xoias de 18 quilates, que é o máis común en España, estamos pagando uns 71 euros o gramo. O dobre que hai un ano. Se algún día o necesitara, por faría. Un buen momento, pero me vale mucho porque lo que tengo de oro y esto es de mis padres. Recordos de ouro que neste intre teñen máis valor que nunca. Iberdrola inicia os trámites para demandar a presidenta de Red Eléctrica por vulnerar o dereito ao honor da compañía. Na súa comparecencia ante o Senado, Beatriz Corredor acusou do grande apagón do pasado mes de abril a unha planta fotovoltaica que Iberdrola ten en Badaxoz. A eléctrica entende que non hai datos que xustifiquen esa declaración. Mariola Sampedro é xa a nova alcaldesa de Ribeira. Chega a alcaldía despois dunha moción de censura cos votos a favor do Partido Popular e o apoio dos 3 concelleiros do partido Barbanza Independente. Un partido que nas eleccións de 2023 favoreceu a alcaldía o BNG e cos que gobernou ata agora. O pleno desa moción xa se prevía duro e arrancou con berros. A nova alcaldesa, Mariola Sampedro, defendía a legitimidade do Partido Popular para lograr o goberno municipal. O Partido Popular pode decir alto e claro que é o equipo que representa a maioría da cidadanía de Ribeira, duplicando o número de concelleiros aos 2 seguintes. Para conseguir de novo a alcaldía, o Partido Popular precisou o apoio do partido Barbanza Independente, que naceu dunha escisión dos populares e que nas últimas eleccións municipais acadara 5 concelleiros. 4 asinaron a proposta de moción de censura e un pasou a ser concelleiro non adscrito. Outra das concelleiras que asinara tamén optou por abandonar o partido. Llega a su fin por incumplimiento reiterado del gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Tras as eleccións de 2023, o Partido Barbanza Independente apoiara o BNG para nomear alcalde a Luís Pérez e entraron no goberno. Os 2 concelleiros non adscritos, o PSOE e o BNG, puxeron en dúbida os motivos do cambio de apoios. Esta moción de censura se suscribiu baixo coaccións a concelleiros desta corporación municipal a moitos intereses particulares. A alcaldesa foi nomeada cos 10 votos do PP e 3 de Barbanza Independente nunha sesión onde a policía tivo que intervir varias veces para pedir silencio. Convertela a despedida a un ser querido nunha pequena celebración é a tendencia que vai gañando terreo en Galicia, onde cada vez vemos máis funerais con música ou mesmo con retransmisión en directo por internet. Hoxe coñecemos algunhas das innovacións que a miúdo se combinan coa tradición.
A alfombra vermella cara a outro mundo ou unha pantalla xigante se a igrexa queda pequena. As despedidas como os tempos cambian. Moitos queren música en directo. House un caso esta semana pasada que foi un tuno que morreu da tuna compostelana, veu aquí a tuna, tovémola acompañando coa nosa o personal de piano. A tecnoloxía chega aos cadaleitos, ás urnas e tamén ás cerimonias que xa se empezan a transmitir pola internet. Vayamos por streaming, entonces a familia pode, donde se lle dá un like, un número de donde poden conectarse a través do streaming e poden seguir a ceremonia, pois eso, se hai familia fora, pois poden seguirla por medio do streaming. Aquí temos un elemento personalizado no símbolo de infinito, que é un colgante, que este que vedes tan pequeniño aquí, pois é para levar cinzas da persona. E hai cambios nos tanatorios. Neste de Pontevedra vemos un túmulo catalán, algo moi extraño en Galicia. Aí pode xuntar o tradicional co moderno, entonces aí moita xente, cando lle das a opción, pois lles gusta a idea de misturar un pouco o de antes co novo. Eu quero facer isto no meu enterro. Esa é a palabra que máis salta e máis expresión ao salir dun acto dos nosos. Un enterro medio custa uns 4.000 euros. En Galicia, as incineracións xa supoñen o 30% dos casos. Ameixa rubia da ría de Ferrol sobre un sorbete de cítricos, ameixa guisada con níscalos ou ata croquetas de ameixa. Son algúns dos pratos degustados no acto que celebraron hoxe na Confraría de Ferrol para dar a coñecer as posibilidades culinarias dunha especie en que depositan moitas expectativas. Está a resistir mellor o embate do cambio climático que outras variedades como a fina ou a babosa e non lle queda atrás en valor culinario. A ameixa rubia tamén aparece en fondos lamacentos, pero aparece a máis profundidade, en torno aos 12, 15 metros. Digamos que ten un matiz un pouco máis dulzón o sabor da carne, pero se presta ás mesmas preparacións que a ameixa babosa ou que a ameixa fina. Moi ben, está criando ben, están moi ben de tamaño comparado co que sería a babosa. É un produto que creo que pouco a pouco se vai introducindo nas cociñas dos restaurantes. De cor rosada, avermellada e cunha cuncha sen estrías un pouco en punta, a ameixa rubia foi hoxe o produto estrela. Tú vas facer unha de fabas con ameixas e níscalos. Por outro lado, traemos unhas croquetas de ameixa mariñeira. Ou cun salmonete sopreteado e tamén propostas de recetas locais. Salsa verde, e dixéronme, estas son ameixas do Racing. Cada un dos asistentes tiña a súa razón para escoller entre as diferentes preparacións, o innovador sorbete, máis fresco, con hielo, ou as receitas máis tradicionais que a estes cruceiristas alemáns completely new, I never tasted before. Resultaron completamente innovadoras e saborosísimas. Con máis dun mes de atraso, a Limia está en plena campaña de colleita da pataca. A poeira que levantan as máquinas é un sinal do seca que está a terra tras un verán en que apenas caeu unha pinga. Como non choveu en todo o verán, pois retrasouse o ciclo da patata e non podemos empezar hasta fai uns días. A falta de auga notase tamén no rendemento das parcelas. Se a media habitual na Limia é duns 40.000 kilos por hectárea, hai zonas onde están quedando pola metade. Se sigue esta tónica, estaríamos falando dunha reducción en torno a un 20 ou un 30% da produción total da Limia. Con todo, o maior problema agora mesmo son os prezos por baixo dos custos de produción. O precio parece que falan de sobre 15 céntimos, que desde logo como non suban máis, é unha catástrofe grande. A parte de haber poucas e vendelas baratas. Calculan que a estas alturas vai recollido 40% da produción, a maior parte a semana pasada. Xornadas intensivas para rematar antes de que veñan as chuvias. Estamos a mediados de outubro e hai xa unhas semanas que comezou o outono, pero as temperaturas seguen sendo máis propias do verán. De feito, en Ourense van superar hoxe os 30 graus. Paula.
Efectivamente, Antía, hoxe aquí na cidade de Ourense hai unha máxima de 31 graus. Nestes momentos aínda estamos a 26, apreta o sol e é que aínda se espera que os termómetros ascendan. Levan xa varios días aquí na cidade das Burgas con temperaturas rondando os 30 graus e con estampas prácticamente de verán, a pesares de estar, como dis, Antía, en outono. Esta fin de semana, sen ir máis lonxe, esta cidade de Ourense rexistrou a segunda temperatura máis alta de todo o territorio español, con 30,8 graus e soamente superada por Sevilla, con 31,1 graus. Aquí os ourensanos e ourensanas agradecen esta calor porque non é tan abafante como a que pasaron este verán, pero sí que moitos piden xa que veña a chuvia, así que están de sorte e teñen boas noticias porque a partir de mañá comezarán a descender xa as temperaturas e de cara a finais de semana poderánse chegar as precipitacións á cidade das Burgas. E con estas temperaturas son poucos os que se atreven a mercar roupa de abrigo. Os comercios de moda son os que máis están a sufrir nas vendas este verán prolongado. Este outono estival está a deixar imaxes tolas na rúa. En Vigo conviven luces de Nadal con bermudas e roupa de verán, mentres que os escaparates locen pezas de abrigo que poucos se animan a mercar. Que con esta calor é impensable na roupa de inverno, verdad que estás un pouco entre tempo, porque madrugas para vir a traballar e tens que poñer unha chaquetiña, pero que despois polas tardes fai moitísima calor, a verdad. É que este tempo... Pois claro que non pensas en roupa de inverno. O que estamos, polo menos eu, desexando que chova. As vendas da temporada outono-inverno terán que esperar a que marche o sol. O cambio climático condiciona tamén a compra de mercadoría nos comercios que hai anos xa que apostan máis pola roupa de entretempo que pola de abrigo. Gracias a que tenemos unha clientela moi boa, pois vaise vendendo cousas de entretempo, pero o de inverno non se vende, por agora non, porque fai calor e a xente non se anima. Nos escaparates hai tempo que agarda vixiante toda a roupa e o calzado de inverno. Algo compraremos, senón tamén o sobre todo o pequeno comercio, porque o Corte Inglés e as grandes superficies resisten ben, pero o comercio pequeno que xa teñen todo comprado, supoño que desde a primavera ou así, pois tamén supón bastante perda para eles. As tendencias deste ano terán que esperar para sair á rúa a que baixen as temperaturas. Só os máis valentes se atreven de momento coa lá e coas bufandas. E a partir do 1 de xaneiro de 2026 desaparecerán os tradicionais triángulos de seguridade como método principal de sinalización nas estradas. No seu lugar, os condutores deberán ter a luz de emerxencia V16, que é obrigatoria. Pois ben, 6 de cada 10 galegos descoñece os detalles desta normativa que, de non acatarse, suporá multas de ata 200 euros. 6 de cada 10 condutores galegos descoñecen a nova normativa de emerxencia que entrará en vigor o 1 de xaneiro. La baliza es lo de la luz para cuando tengas una avería, no la tengo. E obligatorio, o seu outro xa non vale. Efectivamente, os triángulos serán substituídos por esta luz de emerxencia obrigatoria, a V16, que se colocará no teito do noso vehículo, un dispositivo que debe ter a certificación 3.0 da DGT. Si te das cuenta aquí, sí que te pone DGT, pone conectado con DGT. Son moitas as marcas que venden esta baliza de xeolocalización. Se temos dúbidas, xa que ten que estar homologada, este código QR axudarános a obter máis información. Cando se acabe unha, as baterías, eso non sinda bueno, pero a xente maior non se vai enterar. Por iso é moi importante preguntar as nosas dúbidas antes de mercalas. Importante el tema de la luminosidad que nos dan, de la autonomía y digamos de las pilas que tienen que usar. Las que vendemos ahora, sí es cierto que las primeras que salieron había que conectarlas, estas se te conectan automáticamente. Son esas diferenzas as que marcan as oscilacións de prezos, aunque todas roldan os 50 euros. Hace unos meses estaban más baratas, ahora están sobre 50 euros por aí. Poden mercarse en gasolineiras e mesmo en grandes superficies. Home, hai que comprarla que entra o día 1, e se non a ter, despois son 200 euros por non tela. Non utilizar esta sinalización lumínica en caso de accidente ou avaría suporá sancións aos condutores. De momento, e a 3 meses da súa posta en funcionamento, só un 5% dos galegos conta xa con este dispositivo. Bueno, pois quédanos por ver os delitos de tráfico, ¿vale?
Os condutores que perderon puntos por algunha infracción ao volante poden recuperar 4 nun curso de 10 horas. Os contidos inciden sobre todo na sensibilización e no sentido da responsabilidade, evidenciando as incongruencias cando nos poñemos ao volante. 80% dos condutores recoñecen facer uso do móvil conducindo. Porque a maioría dos condutores saben o que está ben e o que está mal. Pero isto tamén como fumar e outras cousas, é dicir, sabemos que é malo. Agora, facemos o posible para cambialo? Non. Por iso, os cursos de recuperación fan fincapé, sobre todo, no que evidencian de maneira recorrente as propias estatísticas das sancións. Pero hai o top 5 das infraccións, que son o exceso de velocidade, o tema do alcohol, drogas, teléfono e cinto. E esas 5 levan 20 anos sendo as 5 primeiras. Das 5, a que gaña por moito é o exceso de velocidade, que é a causa do 80% das multas de tráfico en Galicia. A evidencia constata que non hai unha consciencia clara do problema. Tamén se fai moita incidencia no que é o tema da percepción do risco, porque aí é onde fallamos. Nós vemos as cousas dunha forma que non é a realidade, sobre todo por as rutinas e as costumes. Para axudar a tomar consciencia e reverter esas rutinas, un dos contidos obrigatorios dos cursos de recuperación é asistir a sesións con vítimas de accidentes de tráfico. As últimas horas están sendo tráxicas nas estradas. 2 persoas morreron en accidentes de tráfico en Galicia, o condutor dunha furgoneta en Castro de Rei e un peón en Santa Comba, Nuria. Si, o atropelo mortal tiña lugar nesta estrada comarcal, a C404, que atravesa xusto diante da Casa do Concello, xa a saída do núcleo urbano de Santa Comba. Este home de 81 anos saía deste bar para dirixirse ao seu vehículo que continúa aquí estacionado. Segundo testemunhos presenciais, este home atravesaba polo paso de peóns cando foi atropelado. Outro sinistro mortal das últimas horas lévanos ata Castro de Rei. Pasaba a medianoite cando un home se saía da vía e falecía. Tiña 51 anos. Debeu vir por aquí, ben saí os frenazos, ao mellor meteuse nun taluz e xa volcou e apareceu ao outro lado da cuneta. Veciños das vivendas e granxas dos Vales na parroquia de Loentía foron os primeiros en achegarse ao lugar do accidente para prestar auxilio. Atoparon a vítima fora do coche sen signos vitais. Salimos a intentar auxiliar como sentiron o ruido a ver se podíamos facer algo, pero bueno, xa despois chegou a Guardia Civil, chegou a ambulancia, chegaron todos e certificaron xa que estaba morto. Seguen impactados. A vítima era veciño do Outeiro de Rei, de 51 anos, e traballaba en granxas da comarca chairega. Que se che queda aí grabado que eu ainda non dormín de noite, bueno, todos os que estuvemos aquí. A Garda Civil investiga as causas deste grave accidente acontecido na medianoite. Estas carreteras son estreitas e a xente vai dalle zapatilla e entonces non é para iso. O sinistro mortal foi nunha estrada secundaria que parte da Nacional 640 e comunica Ludrio con Castro de Ribeiras de Lea. Un helicóptero estrelouse nunha praia de California diante de decenas de bañistas. Este vídeo, difundido nas redes sociais, mostra como o aparello estaba voando a baixa altitude mentres os viandantes vían a escena confundidos. Pouco a pouco, a aeronave foi perdendo o control e caeu a un paseo a carón da costa. Por sorte, esas palmeiras amorteceron un pouco a caída. Hai 5 feridos, 3 son viandantes e os outros son os propios ocupantes do helicóptero. Pretendían facer carreiras ilegais na vía pública, pero non contaban coas forzas da orde e quedaron coas ganas. O circuito ia ser as rúas do polígono de Piadela en Betanzos. Un grupo de algo máis de medio cento de condutores pretendía converter as rúas deste polígono de Piadela nun circuito improvisado. A partir das 11 empezaron a aparecer coches, nos empezamos a escoitar o ruido dos motores e tal, e nos asomamos. Nos chamou moita atención porque non é habitual que haxa tantos coches, especialmente un venres pola noite, aparte nesa zona que non está especialmente iluminada e tal. Había como 200 personas, non sei cantos coches, pero moitísima xente a mirar. Chegaron un mogollón de coches, aparte se nota que estaban de acordo porque viñan todos xuntos, chegaban e xiraban aí, estaban todos xuntos, viñan, vamos, como manada, viñan todos xuntos. Os condutores viñan dispostos a correr e polo que nos din os veciños e ante el público, pero co que non contaban era con que a policía soubese polas redes sociais da convocatoria e menos aínda co operativo de vixilancia que montaron canda a Garda Civil.
como ás 12 ou así, un poquinho antes, empezou a aparecer xa a Policía Local e a Guardia Civil. Xa se puxeron nos lados onde estaba a xente, supoño que para parar un pouco se había unha carreira. O ruido sí que se mantivo, non moitísimo, non con moita frecuencia, pero eu metime na cama e ata unha polo menos escoitaban os motores. Ruido foi todo canto puideron facer porque, ao ver que os axentes permanecían na zona tras algo máis de 2 horas de agarda, decidiron marchar e a suposta carreira ilegal non tivo lugar. Un veciño de Pedrafita resultou ferido por un disparo mentres cazaba. O home recibiu un tiro nunha penra e tivo que ser evacuado nun helicóptero medicalizado ao hospital onde operaron e evoluciona ben. Ao parecer, o home recibiu o disparo ao ir romper un xabaril na zona onde estaba a cuadrilla. Segundo o atestado policial, a bala deulle de rebote. Xa identificaron o autor do disparo e está investigado por unha imprudencia. O accidente ocorreu no lugar de Bustelo, en Becerrea. Ben, xa saben que levan vendo durante todo este telexornal a marxe dereita da pantalla imaxes en directo de Gaza. Son os 2000 presos palestinos liberados por Israel completando unha nova fase do acordo de paz. Entre os liberados hai 250 condenados a cadena perpetua. En Cataluña, os concellos comezan a avaliar os danos provocados pola borrasca Alice nas comarcas do sur de Tarragona, onde deixa tamén 18 persoas feridas. A Generalitat mantén activada a emerxencia por inundacións na zona e suspendeu as clases e a atención sanitaria non urxente. As chuvias torrenciais provocadas pola borrasca Alice afectaron gravemente a varias poboacións das comarcas do sur de Tarragona, onde se rexistraron riadas e inundacións. Máis de 400 veciños foron evacuados e pasaron a noite en pabillóns municipais, hotéis e casas particulares. Empezó a las 6 de la tarde y hasta las 11 de la noche estuvo, pero a tope. O sea, ya se ve pues cómo quedó todo, ¿no? Todo lleno de barro. A Generalitat mantén activada a emerxencia por inundacións e suspendeu este luns as clases en 5 comarcas con 50.000 alumnos afectados. Suspendéronse tamén as citas non urxentes dos centros sanitarios. A chuvia obrigou a cortar importantes vías de comunicación como a AP7 e a liña de ferrocarril entre Tarragona e Castelló. A autoestrada do Mediterráneo xa reabriu, pero permanece pechada a Nacional 340 en Alcanar e outras 5 estradas locais. Desde primeiras horas do domingo, o teléfono de emerxencias 112 recibiu máis de 2.000 chamadas con incidencias relacionadas co temporal e os bombeiros rescataron 31 persoas atrapadas nos seus vehículos. 18 persoas quedaron feridas, unha delas de gravidade. O risco de chuvias torrenciais manterase durante toda a xornada e podería estenderse a outras comarcas de Cataluña. Estas imaxes son de Gandía, en Valencia, onde agardaban precipitacións acumuladas de ata 100 litros por metro cadrado nunha hora. A EMET activou un aviso vermello na zona alertando de chuvias torrenciais con risco de enchentes e inundacións repentinas. O resto da comunidade valenciana mantense en aviso laranxa por chuvias, tormentas con sarabiada e rachas fortes de vento. Ben distinta a situación aquí en Galicia, temos que estar pendentes non só nas próximas horas, tamén nos próximos días das brétemas que podrían tocar moitas zonas do litoral galego. Imaxes en directo das nosas cámaras na Coruña con esa bruma xa sobre o horizonte. E a outro foco de interese deste luns é pois algo risco de algún chubasco de orixe treboento. Son imaxes da comarca de Valdeorras. Chegan xa as primeiras nubes activas a esta zona. Polo de agora, os chubascos máis importantes pois rexistrábanse na Baixa Limia e tamén na comarca de Verín. Pero como ven no mapa previsto para as próximas horas poden afectar outras zonas, mesmo tamén na comarca do Deza. Non se desbota a probabilidade de que de xeito esporádico pois poida mollar tamén algunha comarca do interior da provincia da Coruña ou tamén algunha zona de montaña do leste xa da provincia de Lugo. Fíxense as brétemas que podrían tocar xa nas próximas horas. Zonas, non todo, pero zonas do litoral galego e, eso sí, o que non mudan demasiado son as temperaturas máximas que hoxe volverán a chegarse aos 30 graus, por exemplo, en Ourense. Tampouco cambia. Despois de Sevilla, en Formación Deportiva, volvemos e contamos todos os detalles da previsión para os próximos días. A toda mi gente de Coruña, a mi gente de Vigo, a mi gente de Santiago de Compostela. Todas
todas estas camisetas da Argentina na Coruña nun día no que non hai fútbol só poden significar unha cousa. Duki actúa no Coliseum. O artista argentino está a visitar España coa súa xira Ameri e pararán tan só 4 cidades, unha delas a Coruña. Duki conta con máis de 17 millóns de ointes mensuais e converteuse nun dos cantantes do xénero urbano máis relevantes do panorama musical. Galicia sempre o acolle moi ben, por iso adoita ser habitual nos festivais galegos máis relevantes, como son do Camiño ou o Morriña. E mentres agardamos a que abran as portas, imos preguntar aos fans cales son as súas cancións favoritas. Hit Boy, Rockstar, Hello Coto. Quieren ser el hombre araña, solo viven en las redes. Sabe que la quiero, pero she don't give a fuck. Cara de que nada va a salir mal, soy un rockstar, te que goteo. Vou buscar o meu acento porque isto xa empeza. O Coliseum da Coruña está a reventar de xente, como se podía agardar, xa que as entradas levan tempo esgotadas. Os nervios e a expectación xa se van notando no ambiente. E o concerto xa rematou cunha enerxía incrível do público, unha proposta moi coidada e un show de 10. E hoxe é noite de casar na Galega, e pros que non saiban onde, só teñen que fixarse nos balados publicitarios ou nos autobuses urbanos. Casamos promociona especialmente as parellas que participan no programa. Susana e Juanjo son os protagonistas do programa Casamos deste luns. Contraen matrimonio despois de 16 anos xuntos nunha boda íntima con familiares e amigos e toda a audiencia da Galega. Yo te quiero porque ha sido lo mejor que me ha pasado en mi vida. Juanjo, eu quérote porque eres a persona máis importante da miña vida. Como Susana e Juanjo, outras parellas forman parte desde este luns dunha campaña especial que leva o Casamos a pé de rúa. Y la valla funciona, aunque no se cree, funciona, porque llega al público objetivo y el mensaje. Todo tipo de historias de amor na Galega é unha oportunidade única para contarlle ao mundo. Oíste, Miguel? E ti, casaríaste na tele? Primeiro teño que topar con quen, ó? Cada luns, a partir das 10 menos cuarto da noite, Casamos. Xa saben, a información continúa en G24 e G24play.gal. E agora, Sebi, os deportes. Hola, Antía. En los deportes hoxe imos a analizar a primeira derrota do Depor esta temporada. Perderon o liderado nun partido con moitas ocasións que non tiveron premio e algunha polémica tamén. Enseguida lles damos toda a información deste tema e moitos máis.